En Cataluña no resulta nada fácil incluir el nombre de un gallego en el callejero de sus ciudades, pero Tiberio Ávila cuenta con su propia plaza. Ahora, un libro editado por la Diputación Provincial y Armonía Universal quiere servir de homenaje a este ilustre vianés. A provincia de Ourense deulle ao mundo moitos persoeiros que ao longo da súa vida e gracias ao seu traballo tiveron a oportunidade de traspasar as nosas fronteiras e de representar a nosa provincia noutras partes de España e do mundo. Este foi o caso de Tiberio Ávila, ourensán decimonónico, natural de Viana do Bolo, que encursou na Universidade Madrileña 2 carreiras superiores que compaxinou coa súa formación na arte da pintura na Academia de San Fernando, onde foi bolseiro da Deputación Provincial de Ourense. Tiberio Ávila é o decano dos emigrantes galegos en Cataluña. Foi primer vicepresidente do Centro Galego, a institución que continúa a día de hoxe, aunque cambiara de situación. As fotos son fermosísimas. Foi diputado por Ourense, teña 3 carreiras. Personaje clave en la época en la que le tocó vivir. Hoy sabemos un poco más de él gracias a esta publicación. Ao publicar esta biografía, a Deputación de Ourense leva a cabo o seu propósito de dar a coñecer a personalidade, a obra e os traballos de Tiberio Ávila, entre os que tamén destaca a súa faceta política, xa que nun momento da súa vida foi elixido representante público da súa comarca natal Valdeorras nas Cortes da Primeira República. Tiberio foi un deses moitos ourensáns que foron polo mundo, pero que sempre fixo gala de galego e de ourensán, ata o punto de participar na creación do Centro Galego de Barcelona, do que foi vicepresidente.